Estas xornadas, que son 4 en total e que se fan por primeira vez este ano, no 2024, que terán lugar no mes de abril, a do 20 e ao 27, no mes de outubro, digamos que son provocadas pola necesidade que ten a Asociación de Colleiteiros do Ribeiro e de Vitivinicultura de Galicia de establecer un diálogo co futuro, é dicir, de pensar que é o que queremos ser de maiores, que é o que queremos no futuro, como queremos que sea a nosa viticultura, como queremos que sean os nosos viños e como queremos establecernos neste territorio. Por iso é importantísimo dentro das xornadas establecer 4 bloques, aquel que ten que ver coa nosa historia, porque para andar cara ao futuro é necesario coñecer a historia, saber como fomos e que é o que podemos ser. Establecer tamén un marco para saber que é o que está acontecendo no mundo, cales son os viños que se están consumindo, cales son aqueles produtos de alto valor engadido e por qué, como podemos nos achegarnos a ese tipo de produto de alta calidade, que tipo de público é o que o está consumindo. E logo os seguintes bloques, os dous últimos, teñen que ver coa ordenación do territorio, como queremos nós establecernos dentro do territorio e como queremos que este territorio sexa, e cal é a produción vitivinícola de calidad que ten que sair do territorio e en que sitios. É dicir, crear un marco de referencia e clasificación dun viñedo que é o do Ribeiro, que é un viñedo moi antigo que xa estivo clasificado tradicionalmente. Como podemos facelo no futuro? E finalmente, como podemos vivir mellor no territorio, como podemos desenvolver o enoturismo e aquelas actividades relacionadas co cultivo do viño, que é o que histórica e ancestralmente está asentado no Ribeiro, e en xeral as zonas produtoras históricas de Galicia. Facer un plan, crear unhas sinerxias, establecer unha maneira de relacionarnos co territorio, en definitiva, é a sensibilidade e o obxectivo que ten a Asociación de Colleiteiros do Ribeiro.